Hola. E ti quen és? Eu son Rufus. E ti? Valeria. Me biscoito. Hola. E ti que faz aquí? Non sei, a mí me mandaron unha nota que tiña que estar aquí ás 10. Pero a mí tamén. Hola. Ti quen és? Eu Cornelia. Vos que facedes aquí? A mí mandaron unha nota. A mí tamén. Como te chamas? Olivia. Como te chamas? Vanessa. E ti quen és? Eu son Raúl. E vos ti como te chamas? Valeria. Hombre! Hombre, tío! E ti como te chamas? Eu Cornelia. Dos. A mí mandaron unha nota que aquí había unha orquesta. A mí tamén. A mí... Eu deixei na casa. Eu deixei na casa. Total, non facía falta. Eu tamén xa non. Eu non sei. Que será todo este desorden? Non sei, isto parece algo abandonado ou algo así. Sei, hola. E ti que máis? Eu son Marcos. Eu chamo-me Ruchi. Eu Valeria. Eu Rufus. Eu Cornelia. E ti que faz aquí? Me mandaron unha nota. Isto parece abandonado. Isto non é nota ninguna. Isto é alguén que nos mandou a un colegio abandonado, seguro. Pois será que sí. E ti quen és? Ti quen és? Soy Moncho. Eu Valeria. Eu Cornelia. Eu son Ruchi. E ti que faz aquí? Porque que me han dicho que aquí había algo para dibujar. No. Aquí non hai un concurso de dibuixo. Explico, Moncho. Este é un colegio abandonado. Eso parece. Un colegio abandonado. ¿Por qué estás todo esto? Ya ves as paredes. Ai, vou. Hola. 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 Eu Rufus, que te vi. Hola. Hola. E como te chamas? Eu chamo-me Ruchi. Da Mancho. Eu Valeria. Aquí hai moitos amigos, pero non sabemos nada. Creo que aquí mandounos alguén. Non sei por qué. Creo que era un colegio encantado e abandonado. Meu irmão é aquí como o campo de fútbol. Se vai xogar a fútbol aquí con o resto. Non ten nada. Pois gustaríame moito. Hola chicos, estamos aquí outra vez. Que fixo pestar? Que facedes vos aquí? Primeiro, ti quen és? Segundo, que faz Pedro? Hola. Chamome Kifi e mandaron unha carta. Bueno, sacamos un selfie. Sí. Veña, estes son os meus novos amigos. Eso non. Sois sodes todos. Dale. Dale foto. Aquí había un... Bueno, este que máis xente. Chicos, salto. Creo que aquí, en este colegio abandonado, hay pistas. Sí. Todos
O colexio. Madre mía, chicos, a encontrar pistas. Estás en internet. Yo siempre me relaciono un poquillo a flauta. Vale, necesito relaxarme. Voy a xogar con as pezas. Eu te fazer un pouco de medo. Eu vou xogar con Aquí hai un papelillo. Que foi aquí extrae? Aquí hai un papelillo. Calada, aquí hai un papel. A ver. Unha pista. Mira, mira lo que concha. Unha pista. Nenos, unha pista. Calade. Has de encontrar onde ti só podes pensar. A ver. Os libros. Claro, os libros. Unha pista. Pista. Unha estantería onde hai libros que teñen cousas que nunca imaginarás, aí encontrarás a Aí hai libros. No, hai libros. Onde está? Encontrei unha. Que dis, que dis? Ao centro histórico. A biblioteca. Ah, sí. Centro histórico. Pruebe como andar de culpable. Aquí, unha pista. Que rápido vai! Na entrada da clase, unha pista has de encontrar. Vale, mira que entonces. Outra pista. En serio? Un animal vivo al encontrar debaixo de la comida. Venga, que se cruces, espérame. Abre.